É momento de conectar con Houston, Texas, en Estados Unidos de Norteamérica, para recibir como se merece a pregoeira da San Lucas este ano, Sonia Villapol Salgado. Sonia é licenciada en Bioloxía Molecular pola Universidade de Santiago de Compostela, máster e doutorado en Neurociencias pola Universidade Autónoma de Barcelona. Traballou en París durante a súa etapa postdoctoral na Universidade Pierre e Marie Curie e no Hospital Robert Debré. Desde 2018 é a xefa do laboratorio do Instituto de Investigación do Hospital Metodista, profesora de Neurocirurxía e de Neurociencia na Facultade de Medicina do Weill Cornell de Nova York, veciña da Pastoriza. Filla do escultor Fernando Villapol e da mestra Antía Salgado Rei. Neste 2021 queremos celebrar a San Lucas, igual que ven sucedendo dende 1156, pero temos unha pandemia en riba. E que mellor que a científica Sonia Villapol Salgado para ilustrarnos sobre como vivir a San Lucas con sentidiño. Saúdos, Sonia. Moitas gracias, Fran Bouso, mestre. Escoitaseme, sí? Boas noites dende Houston, moitas gracias, Fran. Comunico que o problema está case solucionado, case, hai que esperar un poquinho, último esforzo. Ben, moitas gracias pola invitación, e no mellor dos meus soños imaginei que estaría esta noite aquí coa responsabilidade de exercer de pregoeira da feira máis antiga do Reino de Galicia e inmensamente orgullosa polo ofrecemento e agradecida. Primeiro á Asociación da San Lucas de Mondoñedo, a Fran Bouso, a Miguel Souto e a todos os que estades hoxe aí sentados, a todos os mindonienses pola invitación e a boa acollida. E ben, normalmente, ben sabedes, elíxese como pregoeiros a persoeiros da cultura, a artistas, a clérigos, a bispos, a xuristas, a médicos, a xornalistas ou deportistas. Poucas veces se elixe para dar un pregón a unha científica. Eu son a primeira. E ainda por enriba, dende a diáspora, durante unha pandemia, é por videoconferencia. Por lo tanto, ainda me emociona máis este ousado recoñecemento e síntome dobremente agradecida por honrarme desta maneira. Me irán de honra, non? Pois pode que o que comeza hoxe marque tradición, e sexa esta unha sinal cunqueiriana ou un punto de partida para que, por fin, a ciencia e a investigación empecen a valorarse máis e a coroarse na sociedade como nunca antes se fixo. Ben, e xa empezo a falar do gran mestre. Lembremos que don Álvaro Cunqueiro, no seu pregón da San Lucas, no ano 1965, facía unha chamada de atención á tradición ancestral das festas, pero subliñaba que a tradición hai que enlazala co actual, co que está vixente, para crear fontes de riqueza. Pois agardo que esta noite poidan disfrutar desta fonte, porque, ben, aunque fale dende Houston ou dende outra galaxia, agora mesmo estou en Mondoñedo, aí no auditorio do mestre Pascual Veiga. Pois, vese que cambiei a diapositiva, verdade? Funciona todo ben? Sí, perfecto. Pois ben, no transcorrer da miña vida, como ben dixo Fran, que non facía falta que se estendera tanto, pero ben, no transcorrer da miña vida os meus pensamentos sempre se asentaron en terras galaicas, a pesar de haber viaxado moito, he traballado en varias cidades de distintos países, en distintas institucións, como vedes aí, e ben, como unha emigrante galega máis, dende Compostela, Barcelona, París, Bethesda, Washington, e nos últimos 4 anos aquí en Houston, nos Estados Unidos.
Iso sí, góstame aproveitar dos privilexios que nos ofrecen as novas tecnoloxías, as redes sociais, o WhatsApp, o Zoom, que uso ao meu antoxo como ferramentas para estar máis preto da miña familia, da miña xente, normal. Pero ben é certo que cando polo mundo adiante me preguntan quen son ou de onde veño, neses momentos de reflexión profunda sobre a identidade dunha mesma, antes de pensar que son de Bretoña, ou Bretoña, un pobo preto de Mondoñedo, sempre acostumei a poñerlle esa localización xeográfica para que non se ubica, ou que son da Terra Chá, ou de Lugo, ou de Galicia, ou de España, ou de Europa, ou do mundo, antes de acuñarme con calquera identidade, chego máis ao fondo, ás verdadeiras orixes, non? E veño sendo o xerme de meus pais, por lo tanto, son unha filla de meus pais, é o primeiro, non? Son o fruto da xenética, da orixe biolóxica, xenética, das vivenzas que me fixeron partícipe na miña infancia, na educación que me deron, na cultura, na arte que me meteron, nos valores que me inculcaron, en definitiva, na crianza, que foi a miña materia coa que fun esculpida e a cepa do que son agora. É curiosamente, a historia de quen son eu comeza en Mondoñedo. A miña nai, a María Antonia Salgado Rei, Antía, unha rapaciña da... Bom, tampouco que se vexa, unha rapaciña da casa de Salgado de Bretoña, unha familia de gandeiros de bons recursos, xa daquela, que meteron a súa filla interna no colexio Sagrada Familia, ao lado da catedral, que parece que reformaron fai pouco, se ben é certo. E estudiaba tamén no Instituto de San Rosendo, no Mondoñedo. Pois, nalgúna ocasión, ela e 3 ou 4 máis amigas contábanos miña nai contábanos que escapaban pola rúa das concepcionistas para comprar cañas recheas de crema pasteleira, para despois ilas comer as agachadas aos baños do colexio. Ata que, claro, nalgúna ocasión as pescaron, non? Sor María andaba alerta. E ben, pouco tardou en aparecer a segunda parte de quen son eu, meu pai, Fernando Villapol Parapar, un mozo da comarca do Eo, nado en Santirso de Abres, que andaba a traballar polos arredores da Mariña Lucense. E meu pai, un bo galán asturiano, tomou escena polas terras mindonienses coa súa guitarra ao lombo e presumindo do seu Seat 600. Pois meus pais namoráronse ben noviños, casaron no ano 1975 e fixeron unha boda en Bretoña, na casa de Luciano, festexaron ali, pero había unha prohibición na que se lles prohibía festexar, xa que Franco levaba só 2 días defunto. Meus pais son un esforzo, sacrificio, traballo, unidade, amor, dende ben pícara transmitirme que será esa capacidade que teñen eles de resiliencia e ensinánome que co traballo e co sacrificio podería conseguir todo o que me propuxera na vida e non me puderon deixar mellor herdanza que isto, non? Pois, 2 anos despois do seu casamento, nací eu o 8 de maio do ano 77, xa van uns 44. E recordo ben a meus pais e a meus avós traballar moi duro dende sempre, como nunca houve descanso, sempre había algo que facer, non sempre había alguna cousa que facer, incluídos os sábados e os domingos. Moitas das historias que me contaban meus avós tamén se asentaban en Mondoñedo, e nas feiras de San Lucas tamén, as que chegaba a pé ou a cabalo, o camiño real abaixo. Contábame a miña boa Encarnación de que de nova, cando era a rapaciña, iba ás feiras con toda a rapazada despasando de arriba, de Río Torto, onde ela era, e andaba polos camiños de noite á luz da lúa para chegar á feira ao mencer, sempre cunha cesta e unhas peras da cabeza falando a mula, ou a remula, que levaban cargadas as patacas, as cereixas, as mazás e todo canto se pudera vender nas feiras. E iba ás feiras de Mondoñedo, pero tamén iba ás de Guntín, as da Ponte Nova, que eran feiras de sitios pretiño do Río Torto, non? E iban andando de noite, eran tempos duros, pero como ela sempre me dicía, a rapazada da aldea era moi unida, ría moito, cantaban polos camiños, e pasaban moi ben, que ao final que é o que conta, non? Levarse ben cos vecinos. Pois, a Mondoñedo debolle moito, e sempre formou parte dos meus recordos da infancia e da xuventude, presente nos contos dos meus avós que me contaban, ou do que parolaba a xente de Mondoñedo, sempre, non? E o primeiro que me conquistou foi a literatura mindonense, como non. No colexio tiven a sorte de estudiar a vida dos escritores
sobre que moitos vostedes tamén, máis ou menos que son da miña quinta, pois tiñamos que estudiar en literatura galega, a vida de todos, de Álvaro Cunqueiro, de Leigueiros Pulpeiro, de Noriega Varela, de Iglesias Alvariño, e ademais tiven a sorte de que na miña casa tiñamos estes libros que ven aí na portada, non sempre me resultou apaixoante me coñecer a vida dos escritores. Tamén de pequena tiña a manía de firmar os libros na primeira folla e poñer o ano no que chegaran ás miñas mans, que era unha maneira de apoderarme deles. Pois, de nena, cando iba a Mondoñedo, a miña imaginación percorría as rúas das pedras molladas e fantaseaba con algunha casa destas ou de algún recuncho, de algunha corredoira ou mesmo saindo da catedral, tropezaríame con algún destes ilustres intelectuais. Gustaba-me imaginar que Mondoñedo é o escenario do pasado e que cada recanto quedara inalterado no tempo, que era exactamente como os intelectuais o viron, o contemplaron, o describiron, lle puñeron sons ou recitaron os poemas, tal cual. No meu machín era moi doado poñerlle unha paisaxe aos relatos vivos mindonienses. Resulta un enorme disfrute ler o galego oral de moitos escritores mindonienses sen artefactos nin intrusismos, tal como a xente o fala, ou ben, mellor dito, o falaba, quizáis, fai que se sinta máis preto e se queira se respete máis. Sobre todo, cando sabemos cando foi escrito en tempos de opresión, de censura, que se acompañou sempre do heroísmo por defendelo. E toda esa fonte de riqueza literaria tiña o seu berce en Mondoñedo, estaba tan pretiño da nosa casa. Este fervedoiro de referentes literarios que sempre estudiei e sempre me gustou ler da cidade enfeitizada, sempre me impactou e provocou que nacera a min unha relación moi consolidada, xa ben noviña, coa lingua e que me acompañou sempre. Pois unha proba tangible é que gardo os cadernos de literatura galega de cando cursaba o oitavo de XB, hai que ir ao fallado e buscalos, pero atopeinos que son para mí unha das maiores meirandes reliquias. Estas páxinas escribín as biografías dos ilustres galeguistas, das historias das Irmandades da Fala ou da xeración Nos. Este orgullo pola lingua nunca se disipou, a pesar de pasar tantos anos. Tamén me tocou vivir certa hostilidade por parte de unha rapazada da cidade, que vos ben sabedes ao que me refiro. E caras que éramos da aldea, que non nos daba a gana de falar castelán. Éramos así, non porque non o soupéramos falar, senón por rebeldía. É que o que tamén axudou a formar, en certa parte, a formar o meu carácter, teño que admitirlo. Xamais precisei de ninguna política lingüística dinamizadora ou captación de neofalantes, como está de moda agora, para ter a convicción da importancia de falar galego en Galicia. E falar galego ten razóns de fortaleza, de vínculo familiar, de estima, de sentimento de identidade, pero para moitos de nós é doado. As que nos criamos co galego na casa, co galego oral, vivo, literario, e por moi lonxe que esteamos da nosa terra, por moitos anos que transcorreron desde a nosa partida, os nosos pensamentos, sentimentos, ata os soños, seguen ficando en galego, a pesar, por suposto, de coñecer outras linguas máis. Este foi o sentimento que lle transmitín ás miñas fillas, Sheila e Isabela, que sempre falaron galego, a pesar de tocalles nacer en París, en Washington, coas visitas a Galicia en contadas ocasións. Ben, a lingua teñe moito que agradecer ao cronista máis universal da cidade episcopal, a don Álvaro Cunqueiro. Dar un pregón para San Lucas e falar de Cunqueiro sería xa un delito. Pois corría o ano 1965, un martes 19 de outubro, cando don Álvaro Cunqueiro, tras recibir o título de fillo predilecto de Mondoñedo, pronunciaba un emotivo pregón das San Lucas. E podemos imaginar a solemnidade do evento, tal e como narraba o subdirector del Progreso, José Trapero Pardo, que dicía que Cunqueiro que iba acompañado da Corporación do Concello, presidida polo doutor Francisco Mallán, ata o Instituto Laboral, onde se celebraría o acto. E falou Cunqueiro, a emoción na palabra, no seu pregón eloxaba as cidades nas que se forzou a cultura occidental, un resumen da vida histórica de Mondoñedo, e que tamén adicou inspiradas palabras a mindonienses como a Pacheco, Pascual Veiga, Noriega, Leiras Pulpeiro e o mindoniense de adopción Iglesias Alvariño. A figura de Cunqueiro e a súa obra é perpetua. Xente daqui e acolá foi un dos primeiros libros que quero nas miñas mans, un feixe de maravillosos contos de xentes moi diversas, en contornas
fantásticas, de ensoño. E, bueno, os contos de Cunqueiro non son tan doados de entender para unha curta idade, para unha nena, non? Pero compre lelos moitas veces e con sentido, pero máis que nada lelos con imaginación. Pola miña procedencia britoniense, o meu favorito era O segredo de Don José, co xastre de protagonista, o que meu pai lle fixo unha escultura. Pode que nestes viaxes entre Bretoña e Mondoñedo, nos coches Falcón, comparado nos Muiños e na Fontevella, foron un fervedoiro deste conto ou de moitos outros contos que xamais foron escritos. E dicía así: un tal Delfín de Mocende que iba a agardar o coche de liña de leválo de Mondoñedo dende a súa Bretoña nativa, cando chaman Castro do Vento, vi un xastre nun prado. O xastre era pequeno e barrigudo, cobríase con un gorro colorado. Delfín, dándolle voltas no maxín o chollo, chegou a poder asegurar que o xastre non era do país, nin quizabes un humanal corrente, senón da familia antiga do Castro, xastre dos mouros ou dos celtas. O máis asisado para Delfín é que garde algo, esconda algo, un tesouro, verbe e gracia. Confiouse o cura de Bretoña e este dixolle que, ainda que se atopara o tesouro, que case que non valía a pena, que non valía a pena buscalo, non? Que o Estado tiña teima de quedarse con todo. E ben, gustaríame seguir falando, pero imos a seguir a procura das miñas raíces mindonienses, que seguen a ser máis profundas do que moitos de vostedes se imaginan. E Mondoñedo é pasado, non? E os documentos nos seus arquivos fan que o pasado se converta en historia. Arquivos que meu pai visita e que xa leva anos investigando nas máis profundas raíces dos nosos ancestrais mindonienses familiares, o que lle teño que agradecer agora mesmo, que me pasara toda esta información, esta documentación para preparar este pregón. Pois no casco histórico, como todos vostedes identifican, aquí ás miñas costas, o casco histórico de Mondoñedo atopamos a Casa Pedrosa, que ten unha fachada branca con grandes ventanais enmarcados de pedra, que foi anteriormente a Casa Villapol. Pois ben, nos arquivos mindonienses atópase que no ano 1611 o notario Pedro Fernández Villapol, nacido en Ribadeo, casa en Mondoñedo con Josefa de Vega, filla do alcalde maior de Mondoñedo e xuíz de residencia, Pedro de Vega. Pois un dos fillos de Josefa e de Pedro chamábase Bartolomé e foi un canónico que escribiu no ano 1658 o catálogo dos bispos britonienses e mindonienses, dende que se despexaban neste catálogo moitas das oscuridades dese famoso bispado e que servía de ligazón entre Bretoña e Mondoñedo, é a súa historia. Na fachada tamén desta casa, da Casa de Villapol, ainda se figura o escudo familiar, co león rampante, que Bartolomé Villapol mandou colocar, pois ben, o mesmo que figuraba na tarxeta de visita dun dos seus descendentes, Ramón Posada Villapol, máis adiante no ano 1877. Curiosamente, tamén no ano 1597 foi o alcalde Pedro Díaz de Villapol, o alcalde de Mondoñedo, quen lexislara no Concello de Mondoñedo cal sería o salario dos médicos. En Mondoñedo, como ben saben, existiron grandes médicos, non? Grandes titulados, ciruxáns ou farmacéuticos, quen máis recoñecido, non? Lindando coa Casa dos Villapol atópase a escultura do médico Manuel Eiras Pulpeiro, que, como ben, ustedes coñecen, axúdame a adentrarme nos devanceiros da medicina e da ciencia mindoniense de fai 2 séculos. Era un médico moi querido, ben querido polos mindonienses, anticlerical, republicano e liberal, e ben coñecido poeta polo seu libro de renome Cantares Gallegos. Para quen construíron un mausoleo para el, na súa memoria, pagado sempre pola emigración, polos mindonienses emigrados nos Bos Aires. Pois Manuel Eiras Pulpeiro foi, como ben saben, fillo tamén do médico e ciruxán de Mondoñedo, Vicente Leiras Mon. Vicente Leiras Mon era o irmán, é dicir, Leiras Pulpeiro era o sobrinho e ciruxán de Antonio Leiras Mon, nacido en Lindín e que se estableceu en Bretoña no ano 1839. Imagínense vostedes, era un grande privilexio para Bretoña que cos seus 1700 habitantes daquela dispoñer dun ciruxán titulado, o tío de Leiras Pulpeiro. No seu testamento
no testamento de Antonio Leiras Mon, figura que deixa a súa mesa de escritorio de médico a súa filla Fermina. Dito escritorio foi adquirido por meu pai no ano 1979 e na actualidade atópase no Museo en Bretoña. E da medicina dos doutores mindonienses do pasado facemos un salto ao outro lado do Atlántico tamén. Fai falta de vez en cando pegar estes brincos, non? E temos como referente o doutor Miguel Cabanela, que na actualidade exerce de médico no Hospital Mayo, en Rochester, no estado de Minnesota, nos Estados Unidos. Pois ben, o doutor Miguel Cabanela, como ben saben, sobrinho do ilustre Álvaro Cunqueiro, é fillo de Enrique Cabanela, que fora médico en Mondoñedo e pioneiro da cirurxía xeral da comarca, fundador e director do sanatorio quirúrxico privado no que operaba toda clase de doenzas. Por lo tanto, tamén Mondoñedo foi o berce de grandes médicos no pasado e tamén na actualidade de recoñecemento internacional, non como o doutor Miguel non. E ben deitou no Mondoñedo de rodearse sempre destes médicos e estudiosos e científicos e farmacéuticos, non deitou para poder afrontar todo tipo de ameazas para a saúde nas súas xentes. E ben, porque no discorrer da historia, cada época tivo a súa pandemia, e como ben vostedes saben, dende a peste negra, ata a viruela, ata a cólera, a gripe, o sida, o ébola, e ata a COVID nos nosos tempos. Mondoñedo viuse azoutada por moitas pandemias e por outras pandemias noutros séculos, especialmente a peste e a gripe. Había un hospital para os leprosos construído no 1275, o Hospital Barroco de San Pablo, e que tamén foi hospital para os peregrinos e residencia de anciáns anos despois. No século XVIII, o bispo Sarmiento consegue fusionalo co Hospital de San Lázaro, conseguindo que os rexedores de Mondoñedo que lle cederan o padroato. Por lo tanto, o novo hospital na Alameda dos Remedios remotouse no ano 1775. E a enfermidade máis mortífera que aconteceu en Mondoñedo posiblemente foi a peste, que apareceu e chegou a Galicia a través do Camiño de Santiago, supónse que foi ese a ruta. No ano 1598 a peste castigou duramente a cidade de Mondoñedo e, como ben saben, é unha enfermedade contagiosa causada por un bacilo, e os rexedores encargáronse de tomar medidas moi drásticas en todo Galicia tamén, e os protocolos de precaución para evitar os contagios son moi interesantes de estudiar os que había daquela, e quizáis deberíamos de facer unha comparativa cos actuais protocolos da COVID. Deixenme contarlles, redactáronse normas de seguridade moi estrictas. Chegaron, por entón, informacións do Concello de Cidades de Betanzos e de Sada que a peste cabalgaba perigosamente e as mortes eran moitas. Que fixeron foi colocar postos de gardas na Coruña, en Pontedeume e noutras cidades por mandato do gobernador da cidade de Coruña para controlar a mobilidade nas grandes cidades. Era importante. Por lo tanto, cumpría tomar acción en Mondoñedo. Ordenaron que así mesmo se poñan gardas nos lugares de referencia nas rúas, como a Rúa Señora dos Remedios, no camiño que ven entre Sasdónegas e os Muiños, tamén gardas en todos os camiños que den a entrada á cidade. As xentes que solicitaban a entrada tiñan que acceder de dúas en dúas, as persoas dúas en dúas cada vez, e había que notificar aos meseiros e aos peteiros que de ninguna maneira deran pousada aos forasteiros. Eso era unha norma, e que nin os gardas lles deixaran entrar. De incumprirse estes protocolos, os malfeitores someteríanse a unha aparición de vergoña pública. E os mesoeiros, os fedeiros, impoñeríaselles unha pena de 1000 maravedís, ademais de desterralos da cidade durante un ano. Non andaban con bromas. Tamén se facía un apuntamento para os alcaldeses, os alcaldes e os rexedores que tivesen certo cuidado con facer visitas aos puntos estratégicos onde se atopaban as gardas, con limitacións horarias estrictas ata as 7 da noite durante o inverno e ata as 9 durante o verano. Pero as normas para controlar a peste que se estaban a propagar como a pólvora chegaban máis lonxe disto. Asignaron certas persoas de responsabilidade ou mercaderes a patrullar as rúas mindonienses. E cada mañán debían de inspeccionar casa por casa para localizar posibles enfermos, poñelo en coñecemento da xustiza
que darían o consentimento para que o médico diagnosticara se se trataba dun caso ou non. Encomendaron a Diego Traveso facerse responsable da Rúa da Fonte da Regueira. Alfonso González Carrecedo tocoulle a Rúa Batitales e a Praza, a Domingo do Rego Cabo, a Rúa Nova e a Porta de Francisco de Valiña, e asinaronlle a Juan García Xastre e Pedro Ares a Rúa do Pomar e o Perexil. Poño nome aquí a estes persoeiros porque o mellor algún deles é familiar vos. Tamén acordaron nomear maiordomos para mercar carneiros, galiñas, para os ingresados no Hospital San Juan, segundo prescripción médica. Mandaron ao barreiro e ao clérigo, se facía falla, tamén cada mercader sabíase que recibía 10.000 maravedís para cubrir estes gastos. Para a xente que vivía aos alrededores de Mondoñedo tamén nomearon a Pascual Trigo, que se encargaba de valorar os posibles infectados, reubicalos nun lugar fresco e ben aireado para tratalos ali e ser alimentados e atendidos pola filigresía. Pois ben, a seguinte das grandes pandemias, a gripe do ano 18, a mal chamada gripe española, porque como a COVID tampouco se soubo moi ben a súa orixe. Pois as mortes oficiais en España naquele fatídico 1918 estimáronse que chegaron ás 300.000, máis de 50 millóns de falecementos en todo o mundo. E pensase que os contaxiados, non xeral, toda a xente que se contaxiou debeu de ser ao redor do 20% da humanidade, da poboación. Sufríronse 3 ondas, sendo a segunda máis mortífera que cadrou no verán. En Lourenzá, en Mondoñedo, tamén se registraron casos, aunque definíase unha situación mellorada, o que lle chamaban polo seu, que tiña un carácter benigno, unha gripe con carácter benigno. Pois aprendemos moito da COVID grazas á asistencia, á ensinanza que nos deixaron outras pandemias, que nos deixou a gripe do 18, e como se combateu. E aquí tamén xogan protagonismo, curiosamente, os cabalos, xa que un dos poucos tratamentos que había na gripe, na pandemia do ano 18, foi as transfusións de soro antidistérico producido a gran escala nos cabalos do exército e que foi administrado como tratamento máis efectivo para os pacientes coa gripe. Hoxe sabemos que o mellor tratamento para a COVID son os anticorpos monoclonais, que son só un avance científico daquel soro cabalar, curiosamente. Pois ben, nos xornais da época, tamén, en novembro do ano 1918, anunciaban remedios de todo tipo. Nas cartas de curados, que anunciaban que había as 20 curas dos vexetais. Outros anuncios tamén falaban indicaban non sufriredes as peligrosas recaídas se comprades os traxes de punto de lado do Dr. Caú, evitan resfriados e as pulmonías. Curiosamente, os remedios caseiros tampouco faltaron os heróis e as heroíñas. Por exemplo, curiosamente, na vila de Rianxo, que foi un dos concellos galegos máis afectados pola gripe, a Voz de Galicia informaba que xa se produciran varias defuncións no concello e destacaba que só quedaban 4 boticas abertas e 2 médicos resultaron contagiados, non podían traballar, polo que o gobernador da Coruña solicitou daquela os servizos de 2 médicos novos, Iglesias Moure e Rodríguez Castelao. Este último nunca exercerá a profesión antes. Foi polo 19 de outubro do ano 18 cando se registrou o pico máis grave daquela epidemia. En Rianxo, por fin, nesas datas, anunciase que a transmisión estaba a frear e non registrarse máis casos, e os responsables fora que os doutores Iglesias Moure e o propio Castelao chamabanlles daquela os heróis da bata branca, e os recibiron cos sinceros parabéns pola súa abnegación e heroísmo nos momentos máis duros cando a epidemia castigaba duramente o concello. E a pesar desta etapa da xuventude, Alfonso Castelao nunca máis exerceu como médico e a súa conciencia ética mesmo lle facía afirmar que, fixe a famosa frase, fixime médico por amor ao meu pai, non exerzo a profesión por amor á humanidade. Pero agora que sabemos que exerceu, ao mellor foi cando a xente máis o precisaba, pois tampouco era de todo certo, non? Ben, pero regresamos a Mondoñedo, que é o que nos importa, pasando polos montes que nos unen, entre a Pastoriza e Mondoñedo, os montes de Carracedo, do Campo Doso, e o Monte Carracedo, a terra húmida limítrofe entre con Mondoñedo, erguese despois da chaira bertoñesa, como ben vostedes saben, e sendo tamén o berce do río Miñotelo,
dende Carracedo divísase, cando non hai néboa, obviamente, divísase a Terrachá, os Ancares, o Xistral e a Tamariña Focense. Pois nestas terras é unha paisaxe fermosísima, de monte aberto, o que cantan sempre os poetas mindonienses. Pois unha das súas ladeiras esténdese o Campo Doso, de camiño cara a Mondoñedo, onde o derradeiro domingo de xuño celebra a Rapa das Bestas, do gando cabalar. Na Rapa recóñense os cabalos salvaxes do monte, encérranse nos curros, córtaselles a crina, márcanse e desparasítase. Este escenario é, sin dúbida, dos máis bravos e auténticos que me quedaron gravados na memoria. As eguas, cos poltriños, o troute, levantando unha boa polvoreda mentre baixaban do monte, que fermosura, e as carreiras de cabalos a galope, monte abaixo, cos xinetes a berro seco. É un espectáculo aterrador, pero ao mesmo tempo é impresionante para dar unha subida de adrenalina. Daba sempre moito medo que te levaran por diante os cabalos, non? A esa velocidade. As bestas volvíanse a xuntar no Campo Doso para baixar as alfeiras de San Lucas, como ben coñecen todos vostedes. Lembraba Cunqueiro que San Lucas antigas, a erva para o cabalar, na fonte vella, agardaba a chegada das greas que baixaban da alta pastoriza, da áspera terra de Miranda, que era a terra brava tamén. Pois a terra húmida ou a terra das brétamas non só se raparon os cabalos, foi terra de fábulas, de fuxidos, de nenos bravíos e de contos dos ataques do lobo, porque o Campo Doso non significa que houbera ali xa máis un oso. O verbo deriva de húmida, o campo da húmida, da grande montaña das néboas que reflexa a evidencia do seu termo. Isto contou o amigo, cando tiña 21 anos, o profesor Dino Pazo de Lindín, nado no barrio de Ximil, en Bretoña, e Dino ben decía que a evolución da toponimia e a súa orixe fai nos coñecedores do fértil que é a terra. Foi no ano 1979 cando publicou o seu libro Terra Húmida, baseado nas historias de Carracedo e nos seus montes. Dino é un defensor da ensinanza libre e coñecedor da perfección da toponimia galega, defendeu a evolución das linguas como unha síntese da economía dos sons, e o galego é o mellor exemplo. Foi profesor na Universidade do Baixo Manhattan, en Nova York, onde o visitei en varias ocasións, pero moito antes, durante a súa xuventude, adicouse a ensinar a ler e a escribir os pícaros e as pícaras que vivían nos vilares aillados nos montes que unían Pastoriza, Río Torto, Mondoñedo. As familias destes nenos e destas nenas tiñan escasos recursos económicos, pero Dino soupo ver as súas altas capacidades de aprendizaxe e facilitoulles medios para estudiar fora o seminario, etc. E logo moitos deles fixéronse médicos, profesores, ata alcaldes. Un bo amigo de Dino, tamén pregoeiro da San Lucas, no ano 2009, o xornalista e escritor por vos ben coñecido Carlos González Reigosa, versou moita da súa literatura nas terras mindonienses, como ben saben, en concreto nos montes de Carracedo. Ben noviña, tamén fixeralle unha entrevista na súa casa da Pastoriza e fora cando me relatara algunha das historias da súa infancia que lle inspiraron os seus libros que transcurrían na corda. A corda da que tamén Cunqueiro falaba nos seus contos. As historias recuperadas dos homes detrás da corda aséntanse nun espazo de ficción literaria, pero con sólidos fundamentos da realidade, dos montes limítrofes da Pastoriza Mondoñedo, centos de lendas, de homes, de lobos, como protagonistas, heroicas ás veces, cheas de humor, de retranca e con grande riqueza de tradición oral. Pero estes montes tamén esconden sufrimento e penurias e medos. Foi terra de fuxidos. Na Guerra Civil as historias de fuxidos eran as que me contaba meu avó, Inocencio, pero tamén algo máis grandiña, alá polo ano 2000, fixeron unha entrevista ao último republicano de Bretoña, na súa casa dos Currás, Luís de Lindín. E aos seus 93 anos, con voz reflexiva, dixérame: «Oh, miña filla, eu fui antifranquista todo o que pode ser un home, pero había que calar, senón xapeaban a un, e por nada». Contábame que cando os falanxistas andaban polos camiños a tirar tiros, tiña que escapar e esconderse no Campo Doso, era o mellor lugar de refuxio. Nunha destas ameazas tiña que fuxir a cara a Mondoñedo. Xunto con outros mozos de Bretoña, foran andando polo camiño da Cruz, da Pedra e por curros
Uns queren ir pola carretera, pero Luís dixo, non, que eu vou polo camiño vello, cara a Mondoñedo. Antes de chegar aos muiños, decatáronse de que andaba preto unha tropa de falanxistas que viña de tomar a Ponte Nova. Conseguiren esquivalos, don Luís, lembrome que reflexionaba, se nos collen, mátanos. Ben se lembraba que se escondera nunha escola, e fora o mestre que lles dera refuxio, non? Era don Evaristo Caldeiro, nunca o esqueceu. Non houve tampouco conversa que tiven con xente maior ou non tanto que non preguntara, que non gustara preguntar pola emigración, non? E contábame don Luís que daquela emigraba moita xente, xa ora. Daqueles eran tempos de penurias, de fame, de miseria, e contábame que o camiño real que iba cara a Mondoñedo é dende onde marchaban para facer as Américas, como fixo o seu pai. Outro grande poeta mindoniense, non sei se vostedes o coñecen, que non tanto, non é tan de renome como os máis contemporáneos e Cunqueiro, pero é Xosé Ramón Santeiro, nado no ano 1908, destacado da xeración do 36, do que Cunqueiro é contemporáneo, se aprenderon moito, pois decía que Mondoñedo era unha cidade maravillosamente insólita, no seu silencio vivo, no seu activo sosego, na súa equilibrada vida crecente, firme sobre a terra fermosa, pero de cara sempre á vida, non? É imperecedoira da alma. Mondoñedo turbábase de súpeto co torbelino de xentes, de bestas que invaden as súas rúas e prazas coa alegre mensaxe das súas feiras máis tradicionais, e só por uns días a cidade transformase en mercado estridente, en feira antiga, que revive os seus lances mercantís e a picaresca do trato, e logo volve o silencio polo que a vida transcorre, fecunda, grande poeta, e chegamos a San Lucas, a feira máis antiga de Galicia, unha mestura de historia, tradición, cultura. Todos vostedes son coñecedores das historias de San Lucas, da súa orixe, non me vou a repetir. Alá polo ano 1156, Alfonso VII concede a Mondoñedo o título de cidade co Fuero de León, concedéndolle a celebración dunha feira, dun mercado mensual e dunha feira anual polo verán, que viña sendo San Lucas. Contaba tamén co acreditado historiador Francisco Mallán Fernández, que por iniciativa do bispo Don Martín cambiou a data e formalizouse para que o mes de outubro se celebraran a San Lucas a partir do ano 1246. Ben, no ano 1597, o alcalde Pedro Díaz Villapol, parente do Concello de Mondoñedo, outorgaba 10 ducados ás alcabalas, e as alcabalas viñan sendo os impostos que o vendedor pagaba ao fisco por 3 días da San Lucas. Escribía Trapero Pardo nun artigo no 1986 que as San Lucas eran espectáculo, negocio e diversión, que mesturaban o económico, o costumista, o folclore e o espectáculo traía os cabalos salvaxes dos montes, da Badín, da Pastoriza, ou mesmo do Xistral. Pois completaban o calidoscopio das San Lucas os actos culturais e sociais con tanta forza de convocatoria que dicía que quen perdeu un ano de San Lucas sabe que perdeu un ano de evocacións e de gratos recordos. E dende logo que nunca asistiu a San Lucas non sabe o que se perde. É a feira dos cabalos do monte, con todo o seu poterío e beleza, do animal en xebre, pero tamén é a feira das maulas, das bestas máis ruíns e menos desexadas. Pois no ano 1964 acudiran a San Lucas, tal como recolle aquí, 35.000 persoas. E os prezos do mercado do gando no ano 1941 eran os seguintes: as eguas e os cabalos a 1.000 pesetas, as mulas a 1.600 pesetas, os cabalos, os poltros a 450 pesetas. E tamén facían presenza na feira os ferreiros de Ferreira Bella, de Río Torto, as cestas de Vilaformán, de Vilapeña, de Budián e outras parroquias do Valedouro, os peines para os teares de Bertoña, de Aldurfe, as rocas, os fuscos e as parafuscas de Río Torto, os pratos, as fontes e as nateiras de madeira viñan de Coubela, as navallas, os coitelos e as tesouras de Taramundi, da Ponte Nova, e unha ampla variedade de pezas de barro de Mondoñedo. Alá, os lenzos, as teas do Valedouro, tamén maravillosas empanadas de peixe, de Viveiro e de Ribadeo,
e carne de Mondoñedo, por suposto, e non nos esquenzamos dos músicos, dos feirantes, dos titiriteiros, coas marionetas, dos payasos, das barracas e dos artistas das rúas. Sen dúbida, do mellor das festas para as nenas e os nenos para disfrutar. E ben, contan que os de Bretoña acostumaban a cantar esta cantiga ao son da gaita. Mozos e mozas, vellos e vellas, poñeivos ledos, chega co outono unha engolemia, festas e feiras en Mondoñedo. Eu sempre agardaba con debezo que chegaran a San Lucas, das festas sempre traía algo para a casa, uns tenis novos Adidas, algo de roupa, un xuguete, uns churros. Era ben raro non atoparse ali cos veciños, comprar unha lambetada ou ir nalgúna atracción, que delicia e que emocionante, era moi ilusionante ter todos estes recordos da infancia. E xa remato, lembrando, lóxicamente, o chamamento que facía Cunqueiro a cuidar as festas de San Lucas. Se é que queremos conservar este agasallo dos séculos, temos que buscar o seu máis profundo sentido, pero temos que construir nel e, sobre todo, desfrutalas. Sanluqueiros, sanluqueiras, desfrutar das festas, vivan a San Lucas! Passei